Comeza a conta atrás para a cita deportiva máis importante que a cidade de Pontevedra vai acoller neste 2025. Trátase do Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte que se vai celebrar entre o 20 e o 29 do mes de xuño. Para atender todas as necesidades deste gran evento, esta mañá fixose un chamamento á veciñanza a que participe como voluntariado. Unha peza fundamental, explicaron, para que todo transcorra á perfección. Os voluntarios son necesarios para recibir, para que os deportistas e os que nos visiten estén a gusto, para deixar o listón o máis alto posible. Pode ser xente nova, non todos os voluntarios son xente nova, hai xente pensionista ou maior, que tamén é unha experiencia importante e que, tamén vivir desde dentro un evento destas características tamén é unha experiencia que debería ou que agradeceríamos que conocera todo o mundo, non? Dende a Oficina de Voluntariado de Pontevedra cifraron en 1.500 as colaboracións necesarias con picos diarios de 500 servizos. O seu responsable comentou que a campaña estaba xa iniciada cun 100 de persoas anotadas, pero que con este chamamento agarran chegar ás 350. La captación ha comenzado ya hace unos días, estamos por encima ya de 100 voluntarios, pero con esta campaña queremos llegar a los 300, 350 más o menos, para conseguir colaborar en esas más de 1.500 colaboraciones necesarias. E sobre as tarefas deste voluntariado, todo lo que es manutención, equipación, necesidades de traslado y cualquier otra cuestión, para eso tenemos un área que se dedica exclusivamente al voluntariado. Todo el apoyo que necesitan en cada momento y en cualquier cuestión, ya no solo el necesitar alojamiento, el necesitar manutención, equipación, incluso tema médico, cualquier cuestión. Ao mesmo tempo vais implicar na logística deste evento a Garda Civil de Tráfico e a Policía Local. Tamén buscará voluntariado entre os seus Abrilat, condicionada desta volta polo seu desplazamento a Eslovaquia, e Protección Civil. Intentaremos hacer un esfuerzo, sobre todo en el día principal, si no me equivoco es el domingo, e intentaremos hacer un esfuerzo en poder apoyar con todo el personal posible, todo el voluntariado posible del Abrilat para este evento, que es de unas dimensiones, como ya fue en su día en el 2023, las series mundiales del triatlón. Y estaremos siempre presentes porque es nuestra actitud y es lo que deseamos para la ciudad, que nos conozca durante toda la vida e todo el año. O alcalde aproveitou para lembrar que este evento deportivo será só a antesala do que está por chegar o ano que ven coa gran final das series mundiais. Por lo tanto, a xente que sexa voluntaria, xa vai a ter unha práctica de cara ao ano que ven e garantizar tamén o funcionamento do ano que ven, que é unha proba, das máis importantes do mundo. As persoas interesadas poden inscribirse a través do correo oficinadevoluntariado@gmail.com.